O proxecto Econoia ten unha finalidade clara, que non é outra que reducir a enorme cantidade de residuos existentes nas zonas costeiras. A iniciativa está impulsada pola Confraría de Pescadores de Noia, no marco do proxecto Mar Limpo, promovido pola Consellería do Mar, e que conta con financiamento europeo. Desenvolverase durante os 2 próximos anos e conta cun investimento que supera os 200.000 euros. Pero, sobre todo, é para concienciar e sensibilizar sobre a cantidade de lixo que ven ao mar e para visualizar a orixe dese lixo e axudar a resolver esa problemática, non? Que ao final todo o que tiramos acaba no mar. Iso é un problema non só para a conservación dos ecosistemas, sino para a nosa saúde tamén. No acto de presentación de Econoia tamén tomou parte a conselleira do Mar en funcións, Rosa Quintana, quen incidiu na importancia do proxecto de cara a garantir un entorno costeiro e mariño limpo, saudable e productivo. O proxecto presentado polo Opósito Noiés é unha das 6 iniciativas en toda Galicia apoiadas pola Consellería do Mar. Nos fixemos unha convocatoria este ano a través dunha orden de axudas para procurar mentalizar a toda a sociedade, sobre todo o sector pesqueiro, da posibilidade de axudarnos a retirar todo o lixo que se atope no mar, porque eso, dende logo, vai a contribuir a mellorar a produción dos nosos bancos e a ter tamén un marisco de mellor calidade. A Cofradía de Noia presentou un proxecto e dos 6 que aprobamos o de máis importe económico, son máis de 200.000 euros, e a verdade é que hai un compromiso forte por parte dos socios desta cofradía en traballar na zona do Tambre e conseguir eliminar todos os residuos que ali se atopan. Ademais da xornada formativa desenvolvida hoxe e as accións de limpeza a desenvolver nos areais, o proxecto contempla tamén a realización de varias exposicións e xornadas de sensibilización ambiental.